Veña. E aí vai. Non sabe. Estamos en directo. Benvidos aos Palabaratos. Benvidos ao derradeiro programa desta temporada. San Martiño é un santo. Santo, santo, Todos compañeiros, que tal, Abeledo? Como estás? Pero acabará o ano inteiro ainda non saberás baixar o volumen para que se che escoita a presentación. Pero xa vais solo, Mira, como estou? Pois estou super contento porque a xente pode ver a pedazo de manta que teño aí de ganchillo de fondo. A peña estará agora pensando, hostia, a ver que fondos que estes son como os estilos. Teñen aí uns fondos de pantalla cuidados e tal. Mira, eu aquí, a baixela das festas, aquí arriba. A baixela das festas, como dixo outro. Mira, eu a roupa da maleta que ainda na desfixe unha semana. É verdad. Ai, me cago na vida. Que a semana pasada dicía Saborido, pero onde está esta xente? E digo yo, pois Agus non tol e a Beledo está de viaxe. Bueno, pois xa dou eu para todos. Me cago en 10, como di o Zapatillo fulano, O Antelladia ou non... E falou ben. Saborido sempre que fala ben. Sí. Pero a imagen que cando abriu estaba o fillo dándolle o botón do ordenador e dille, papá, fala. E despois non calou. Tío, non... No, pero dá gusto escoitalo. Ademais que eu sabes, con un tío con tanto bagaje e despois que é un fulano apreciado por todo o mundo. E non me extraña que sea un fulano apreciado por todo o mundo porque ao final escoítalo falar e sabes que é un tío humilde, que é un tío de a pé. De bregar, dos que entrena, dos que malla a cera, dos que... Sí, eu mandei un par de audios, ademais, decíalle, estou aquí en Menorca, chico, había que facer un viaje deste de jubilados, que facedes vos tamén, pois anótome eu, vimos aquí para Menorca, facemos o Camino de Cabals, dous extremos, ou poñémonos negros ou poñémonos rojos, pero aquí non hai punto medio, aquelo estaba, a cousa tensa, Hostia, que aparte o tío... viña de Vilatuxe de terceiro posto, falábamos con el, que escoítanos, é un fiel seguidor dos Falabaratos, e que dicía, eu escoitei a Agus, e dicíame, hostia, cuidado, que iba a ser máis duro, iba con medo, pero ainda lle poden dar máis zapatilla. Sí, a ver, a historia, a previsión que tiñamos era eso, que os tempos un pouco empeoraran. Tamén é certo que sempre fixemos o trazado, e é verdade, eu fixen o trazado novo as veces que o fixen, resultoume máis jodido, porque se agora que o penso, sempre o fixen chovendo. Porque claro, pillónos este inverno do carallo que sempre o fixen chovendo. Así que me resultaba a impresión de que eso, cando chegabas á fariña que tiñes que andar con máis tiento, e por aí, pero bueno, ao final os tempos, sí que é certo que hai un gato que comentábamos antes, a micro pechado, que é que se nos fixamos na clasificación do ano pasado, por exemplo, cando gañou Guillerme Lourenzo, que fixo 3 horas 21, os 20 primeiros baixaron das 4 horas, cousa que este ano baixaron solamente os 12. Así que, ao millor, non pos da cabeza se fixo máis lento, pero en xeral, para o resto da xente, eu creo que sí que se lle fixo un peliño máis duro. O que sí, en xeral, o que nos decía todo o mundo é que quizáis visualmente, paisaxísticamente, gañaba moito máis a carreira así. Entón, pois, habrá que evaluar un pouco a ver que se fai para o ano. Aí va a ser a pregunta, xa te adiantache. Se po ano que? Volver ao original, repetir esta, pedra papel tesoira a ver que sale. Oye, podes facer unha enquisa. Ahora que Fernando Alba vai levar as redes sociales do Trail de Vilatuxe, tío, que saquei unha enquisa en Instagram. Pero xa as levaba, e xa fixo, e gañou no sentido deste ano, un 73% dos que votaron. Se é como as miñas, votan 4, Non sei os que votarían aquí, é que eu agora estou medio tal, pero digo que, ademais, acabamos... Mira, é que isto temos un barnillo da Virgen, isto, xa me di a muller, iso é unha enfermedade como outra calquera. Rematámolo o Trail de Vilatuxe, o domingo dixenlle a estes, para o ano, vamos modificar, xa que demos a volta este ano ao largo, po ano, modificámoslo corto e o promo.
e xa me dixeron, pero por onde o metes? E xa dixen, non, xa teño os tracks feitos. Xa me puxen á mañá, metíme aí no Erza e tal, e combinei aí uns segmentos que tiña eu aí feitos de outros tal, xa os teño feitos. E o outro día xa fun facer no Trail Promo, para mirar a ver como quedaba. Xa vos podo asegurar que para o ano vai haber novedades nas pequenas. Ten razón, a tua muller está enfermo, este rapaz. Isto éche tremendo. Pois aí tedes que falar entre vos, limar as vosas diferencias e decirlle cariño, prefiro estar no monte que contigo. É verdade. Eso suele pasar. Recordade que estamos en directo, temos xente que fai comentarios e que pode facernos preguntas. Esta vez, sí, temos aquí un que pon Abeledo, incorpórate, David Fontenla, que se vexa ben a camiseta dos Xesteiros. Cuidado, É que hoxe puxame guapo, tío, claro. Claro, que teño que botar para atrás. Hai días que como Matías Pras, por debaixo sin roupa, non? Mira este ano, mira. Está moi guapa. Pois mira, Pero isto é dos voluntarios, é dos voluntarios, non os de que correron, pois mira, voluntariamente podesme regalar unha se queres. Vale. Pois hoxe levei todo o día de Vilatuxe e cambiéme ahora entrar na casa, tío, estaba bafando de calor, 37 grados aquí, non sei como estaré desos de Ourense, porque aquelo vai eu que sei, aquelo, o magma xerase en Ourense, distribuíse por resto do planeta. Mañá empezan as festas de Ourense e estamos con 39 grados, cuidado, isto... Ollo, Todo o día ideal para ir a entrenar. Este día eu fun ás 6:30 da mañá e, cuidado, había un ambientazo de la Virgen. Pois eu se vos digo que agora fun a entrenar, non mo credes. 4 de la tarde, 34 grados. Aí lo tienes. E despois pégalle vaídos a xente. Nada, eso... É o que falamos sempre. Os dermallos somos pais, olvídate. E despois desde aquí dando consellos de buenas prácticas. De nutrición e prácticas acertadas a la hora del deporte. De hidratación e cosas así. Non se hidratáis con Estrella Galicia, que se deshidrata. Non salgáis con 34 grados, que despois ten que ir ao helicóptero botar ali no fondo de... O Marcos están o pobre Naya e o Aitami con los aminoácidos, con los isotónicos, con los electrolitos, con el no sé qué, e chegamos nós e aí vai. Se escaralla todo. A tomar por saco. Ás 4 da tarde non se pode correr. Vou a decir unha cousa, porque ahora, mentras estabades falando, mandei un par de whatsapps a ver se entraban en directo. Pois Naya non me contestou e Aitami está no Mont Blanc. O sea, que dixo que a vida pa eles. Tamén che digo logo que ahora hai que meter nunha balanza, non? As endorfinas que genera a boa vida que levamos nós e os aminoácidos que generan entonces a ver como está a cousa aí de empatada. Os resultados vanlle para eles, Tamén hai que reconocer que, hostia, falando con Naya outro día, que tuve que dar na boa, que vai ser papá, vai ser papá, que dixo outro día no seu podcast, que claro, hostia, cuarto en travesería outro día e todo que falaba de cambiou alimentación, cambiou o sono, cambiou non sei que, eu pensando... O sono vai cambiar, o sono sí tamén. Carajo. O sono vai cambiar. Acabouse de dormir ben. Mira, acaban de escribir por WhatsApp Varela que estamos todos moi guapos, que non ten conta en YouTube, por eso non pode escribir, entón xa transcribo para aquí nada, e a outro que lle quedan días para que lle cambie o sono. Así que, nos en realidad, Robert, nos en realidad imos a empezar a gañar carreiras, pero por eliminación, como nos Juegos de Hambre. Nos xa os temos criados e van a ir caendo como os sonos, pero verás. Hostia, pasa que, claro, o Saborido ainda tendo máis criado, cabrón, Home, por eso está outra vez nunha segunda xuventude. Mira de que campeonato galego fixo, que tuvo, despois que correu Chandrei xa tiñalle que contar por doble porque levou a cachurra outro vello, o sea que Saborido está ahora como... E outro día pesoulle non ir hasta Andorra con eles, porque ofreceulle Montilla e el Pidi ir hasta lá, sobre todo pola festa. Ui. Eso de ir hasta Andorra, cuidado, que te pillan os nacionalistas e ponche fino. Matízame ben que foron a Canfrán, que todavía sigue sendo. O tío aparte dicíame,
íbame con eles perfectamente, pero claro, hai compromisos, tiña que levar o rapaz e tal, e que... É que eu non sei, Tiago, ahora xa tal, agora abrimos capítulo, entrenamiento cando eres papá. Eu non levei tan mal cando eran cativos de todo, pero levei ahora mal cas extraescolares, aí foi cando xa se... A ver, cando son cativos de todo, mételos no carro, ceibalos ali no cesto, a ver, que van facer? Van pedir unha chiquita, non? Carallo. Ali están tranquilos, como moito chorarán, métele un biberón cando lle toca e dormen o resto cando non están comendo. Pero se choran, tirámoslo no cesto ao río e celebramos o Día dos Santos Inocentes. O problema é agora, como me pasa a min, que vai un ao fútbol, o outro que as outras dúas que van a baile galego, que salen de baile, que as teño que levar á escola de música, que salo de fútbol, que teño que ir polo outro. Madre de Dios. Pero eres capaz de poñer o GPS para ver que che conte no Strava. Eu xa non teño nin Strava nin Lerias. Eu sabes o que me pasa? Despois ve máis xente aquí polo pueblo, como a hoxe. Ás 4:30 da tarde, tirando para ir para o Parque das Pedrosas que temos aquí en Silleda, facer unhas series. Claro, 34 grados. Aí ti estás mal da cabeza e pois é que carallo queredes que faga eu da miña vida? A ver, pero ir ás Pedrosas son 100 metros por 50. No, as Pedrosas a corda ten 460 metros, chaval. Pois estás como un hámster aí para facer 4 kilómetros de voltas. A miña vida é así. Abledo. É que deche máis cerca o pabellón do colegio, pois ali na Paticuña. Ali me meto á sombra, fuera camiseta e dou voltas ali, que ás 4 da tarde, inda que me boten as carnes, non mira ninguén para min. Oiche, das 4 voltas á Semana Verde, ali á Feira da Semana Verde, e ainda sacas máis volumen. Ai, tamén. Na Semana Verde, a volta ali ao pabellón xa ten uns 600. Se cho dixo eu. Ou que pensas que non fun pa ali un 100 de veces? Amigo. O que non ten Strava. O que si, un sinvergüenza o Roberto, que leva os nenos ao colegio e digo, xin fixen 700 metros. Entrenamiento de calidad. Cuidado, de calidad, Cuidado con el, leva un coche, que xa non dou chegado ao pé. Pero cuidado, outro día, na entrevista que che fixo Jabalí do Sacho, falaba de Abeledo, decías, pois Abeledo dice que estou gordo, pero tampouco estou tanto, No, porque me decían todos ali en Vilatuxa, xente que me foi vendo e dixen, hostia, pero Agustín, estás fino. E o cabrón do Abeledo sempre me chama gordo aquí no programa, é o que lle vou facer. E deberíame de dar as gracias, porque eso foi o efecto contraste. Vale. A xente esperaría un barrilete cósmico, un pequeño Maradona, sabes? E aparece este tipo fino, joder, sabes? Tiñas que quitar aí o peito gabacho e tirando para correr. Pois sí, decía máis xente, joder, pero estás fino e tal, e no Jabalí, e me dixo, hostia, Agus, pero, e que, como estás entrenando e tal? Estou entrenando como podo, pero pouco máis. Como podo, hostia, é que ao final, pois sí que lle vai cambiar a vida. A Naya, eu mando un mensaje, pero sí, eu creo que do sono, chao bacalao, e os entrenamientos cando se pode. Depende, porque eu tamén che digo, con polo menos eu cando naceu o maior, con un solo compatibilizabas ben. Xa a metralla ben cando empezan a aparecer máis dun, claro. Aí xa ven a metralla. E ti ben o sabes, mira quen desapareceu do panorama do trail. O Rubén Insua. Tivo un primeiro e agora viñeronlle gemelos. Eso sí que... Vamos, Rubén! Eso sí que é unha hostia a man aberta e venga, chao. Esa é unha hostia que como se lle dera por ter un golf, xa ten que cambiar o coche tamén. É verdad. Aí ti crías 3 fillos e 300 adipocitos no primeiro mes. Cuidado, estaba arriba perca a selección, pero ahora me dá que... Cuidado, A selección de Jané. Despois pásache como a nas fincas, cando lle tocas ao pastor. A primeira vez tócarlle e tal, despois xa vas con medo, pois a muller tamén. Despois xa vas ali arrimado e diste, quieto, que Dios nos libre, que veñen outros dous. Aí cerra o chiringuito, pero vamos, que aparezca a cuchilla por onde queiran. Hostia, ten razón, Abeledo, que igual ganamos unha carreira, Abeledo. Van quedando uns cuantos, hai que chimpar a Xandre.
Nós temos aí nós temos no club a Fernando Lorenzo, que é o que sale nas fotos sempre señalando aí co dedo e tal, non me sale ben na imagen. E tal, Fernando sempre o di, eu vou facer toda a miña vida o mesmo, entre 15 e 18 kilómetros con 600 positivos. E di, eu quero ser un diésel, chegar aos 70 anos, pero seguir correndo entre 15 e 18 con 500 ou 600 positivos. E di, e a partir de aí empezarei a ganar. Eu por eliminación, los juegos del hambre. Pum, pum, pum. Hostia. Pois mira, eu, por exemplo, fin de semana, fai 2 fines de semana en Vilatuxi, que tivemos aí un pequeno agasallo a Norris, porque claro, é un dos... Merecido. A verdad que es un bo detalle da organización. Claro, a ver, chegamos ali e dixemos, joder, hai que ter un detalliño a Norris. Hai que ter un detalliño a Norris porque leva vindo, tío, non nos fallou nada. Xa tivéramos con Ricardo e dixemos, pois este ano toca a Norris. E o tipo ali estaba medio despistado, chegamos e demoslle o agasallo. Joder, gracias, moitas gracias. Que gracias? Gracias a ti por non nos fallar un ano, macho. O ano que nos fallou, porque collera o COVID e estaba anotado na Ultra. O ano seguinte xa veu a Ultra. Pero o tío é un incombustible. Eu, así lle pasa tamén o que di Abeledo. Eu quero ser como a Norris. E veña mallar, e na máis. Nos temos a Tomás López, 74 anos, tío. 74 tenos meu pai e malamente che vai ali a por la barra de pan cada mañá. E o tío, pois mira, 17, 28, 35, o que lle botes. Botará máis menos tempo, pero ao final está facendo unha kilometrada cada fin de semana que pa quitar o sombreiro. É o pai de Estíbel e de María. Igual. Que fixo tamén... Joder, macho. O pai de Carlos Pernas, a nai de Rubén Gómez, Lamas, que tamén vai ali e ainda vai, decíame Tina Formoso, decía eu de maior quero ser como esa señora, e decía eu, ollo, de maior, porque ti señora xa és, Tina. É verdad. E nada teño WhatsApp. Sí, é que claro, a mí dixo unha señora que bella solo son os trapos. Non se sabe cando pasan de señoras a chicas, de chicas a señoras, pero está aí. Pois sí. Enténdase todo como broma que despois está a xente que a piel fina, por Dios, vamos a tener que poner, este es un programa de humor, toda relación con la realidad es pura fantasía. Sí, además estamos volvendo outra vez a ese tono, que parece que nos últimos programas estivemos demasiado serios, dame a mí. Sí, tuvemos que a xente que fale a xente, é verdad que fomos un pouco estou buscando a palabra, pero foi ao final moi de clasificación, de calendario, de tal, non? É menos de parvadas así. Sí. Pero mira, temos xente como David Pontela que nos están vendo desde Fins, en Santiago, están traballando e hai 35 graus. Cuidado. A ver. Traballar hostias, porque se está mirando isto, digamos que está en nómina. Oiche, pero a mala fama tenémola los funcionarios. Que por certo, quedanme 3 días. Que cabrón. En 3 días pillar vacacións. Sí. Bueno, a ver, teño que ir ao centro, ali. Facer acto de presencia. A tomar o café de 9 ás 10, de 10 a 12 salgo, a correr, volvo ás 12 e cuarto. É que para o fin de semana que ven vas a Heroica ou non vas? Pois non o sei, tío. Hostia, bueno, o sea, debería de telo sabido, pero, o sea, non o creo porque sempre digo que me molaría ir, pero como que me pillo un pouco mal. Pero é que o tema son os turnos de guardia aí da... Está aí. Pois eu seguramente vaya. No, perdón, xa sei que non vou. Non, ahora mesmo acabo de dar conta. Vamos para uns días fora, logo si quinta que traballa a muller non teño con que deixar os cativos. Pois eu seguramente vaya en relevos. E ademais, xa non só en relevos, sino que ultra cronometrado, porque botámoslle contas, é o día da música aquí en Silleda, todos temos cativos, entón actúan nos despois tal, e xa dixemos, bueno, veña, salimos ás 9, primeiro relevo, segundo relevo, ás 11, collendo o coche, e ás 12 xa estamos en Silleda outra vez, xa co Bermú. Vai ser así todo, pum, pum, pum. Cuidado, pero mira, falemos do día da música. Agustín, fálalle aquí a todos os teus espectadores, a todos os teus fans, do teu pasado co tamboril.
Bueno, o meu pasado co tamboril, o meu pasado na banda. Vas ir a tocar no Día da Música o tamboril? No, agora quen toca son miñas fillas. Eu agora xa El na máis de espectador. solamente en festas caseiras e verbenas e bodas. Bueno, Me ti pasa xa aí. dixeches que despois dos gemelos xa non tocabas nada. Eu non toco máis nada. Por si acaso. E moito menos sin permiso, Dios me libre. Está ahora a cousa tensa aí. Pois viuse hoxe que para a Heroica tamén está Martín Fontao, último aí para a Ultra. A ver, outro máis. Fontao son as minas de Merza onde vive Montilla. Martín Fontán. Sí, no, pero ao final, eso é unha cousa que a min, o sea, non me molesta porque tampouco me influye nada, non? Pero sí que me molaría, pois, para estes temas de tertulia de agora, ter a lista inteira, non? A que está na Federación de Atletismo está eso. Por un lado está a lista da web de inscripción e por outro lado está a lista da aplicación da Federación. Entón, como que non sabes, porque foron presentando como a Tamara, que tamén vai, Xosé María, que meteron como un coche alemán sólido e solvente. Solvente, Decía, como te chamas ti? Mercedes ou chamas ti Xosé María? Oiches, el Lada Niva de Lampai. Por non dicir o Mitsubishi pajero. Hostia, máis fiable é imposible. Hostia, cuidado como iban eses, Pois, entón, ao final, está aparecendo xente que diste isto como Beetlejuice, chamas 3 veces a José María, apareceche en pantalla. Sí, efectivamente. A min decíame Sanji a semana pasada que lle preguntei, dixen, joder, máis ou menos cantos inscritos poden levar agora mesmo na Ultra? Dixo, levan sobre, creo que me dixo sobre 28, e que, claro, que dependía moito a última semana de inscripción e demais. A ver, eu espero que o Gallá teñan algún máis, pero dame a min que vai ser complicado pasar dos 50, sendo optimista. Porque ao final, pois eso, un domingo, É un domingo, son moitos kilómetros, pero bueno, a carreira ten que ser unha carreira moi bonita, porque a zona é espectacular. Algún acaba o lunes, Non, é co calor que está vindo, como den así calor, cuidado, Cuidado que... Caen os paxaros, me cago en Dios. Correr un día a mediodía, porque vai pillar a gran maioría a mitad de carreira pa diante, imagínate, na Ribeira Sacra 38 grados, a 38 non che digo, pero a 34 como hoxe aquí, se estábamos nós hoxe aquí, ali poñense. Palman, Sí, vai ser unha carreira de xestión pura e dura, vamos. Estou mirando agora e teñen 10 a 15. Sí, o que é na web 15, despois na plataforma deben ter sobre outros 14 ou 15, máis ou menos. É unha putada, é un putadón, porque ao final é unha carreira que conleva moito esforzo e moito traballo, pero bueno, eu creo que nos imos hacia o outro lado. Témolo falado un cento veces aquí, hacia o Tinder Trail. As carreiras, nós en Vilatuxe, sí que a larga funciona con 140, 150 personas, pero tampouco pasas moito ningún ano desas 150. Mellor algún ano sí, pero cos dedos contados. Eu creo que non hai tanto ultrero. E habendo ultreros, selecciona moitas carreiras porque non podes estar cada pouco facendo 80 km ou 90. Claro. Acordadevos daquel ano que houbera a Ultra de Vilatuxe, non sei canta participación, pero se fixera a Ultra tamén da Filloa de Zas, que tamén recuncaron para atrás outra vez, porque tampouco tiñan moita participación, é o que vos falades. E houbera unha terceira que tamén se desaparecera ese mesmo ano. É o que falamos, que ao final leva moito cho de Dios, moito chollo de personal para ali, falemos de outra circunstancia. Unha carreira necesita voluntarios. Claro, ao final imagínate, pois eso, eles que teñen tempo de corte de 16 horas, que iso, ollo tamén, porque é outra das cousas que sí que eu vexo ben, pero é un tempo de corte que se o evalúas e o analizas, é un tempo de corte que non permite asistir a esa xente que moitas veces vamos a un ultra e teño 20 horas de margen e vou e fago e camiño moitas partes, outra tal, non. 16 horas para 85 km con 4.000 positivos, xa non te podes despistar moito, porque digo, en plan, se vou a terminal ou tal, porque nesas 16 horas hai que mallar, non se permite camiñar tanto, e despois
que a nivel de voluntarios, o que decía Iago, méteste con... Si a carreira ten que estar aberta 16 horas, estamos falando de que os voluntarios van a estar mínimo 18 horas, porque unha hora antes e seguramente unha hora despois van a estar ali. Bueno, a gestión tamén dos voluntarios e dos habituallamentos ali nunha outra é diferente. É que nadie se vai ir ao habituallamento do kilómetro 70, non se vai ir ás 8 da mañá, pois irá xa a partir das 5 da tarde, por poñer por caso. Sí que é certo que ao mellor ao ser un club non tan numeroso en voluntarios, igual sí que é certo que aos 8 da mañá poñen no primeiro habituallamiento dos voluntarios que serán os que se desplacen despois po kilómetro 60 ou unha cousiña así. Pero sí, logísticamente dá moito chollo para un número do que estamos falando de 25. Tamén é certo que se non faz a primeira edición con 25, nunca vas a ter unha segunda con 50. Así que están abrindo as portas e ao final o boca a boca deste trail, da festa final na praia da Cova e tal, pois está facendo que teñan, bueno, sona e que sexan conocidos. Ao mellor po ano, pois estamos falando de outros números. Ojalá, A historia que o trae, a ultra non acaba na praia da Cova, que acaba en Sober. Pero bueno, a ver, é o primeiro ano, nos pasamos igual en Vilatuxo, o segundo ano o primeiro tivemos 40, e o segundo ano foi cando tivéramos 45 inscritos, e por gestión de voluntarios, dixemos, non vamos a queimar máis os voluntarios porque ademais a casuística que ten aquí a serra que conleva pois eso, ter uns bloques de evacuación, de gestión da xente, como temos o río Deza cortando a serra, que, cuidado, que para ir dun lado ao outro che leva tempo, levache moito tempo. E ao final, pois, decidimos non facer. Evidentemente, é o que di Iago, se non o faz a primeira vez, pois non vas a ver como che vai salir. Este ano sacarán conclusións e para o ano mellor volvense a atrever e se medran os inscritos, perfecto, e se non, pois tampouco pasa nada, recóllese carrete e non se fai para o terceiro ano, síguese facendo e listo. E que falaban eles... Eles foron valientes aí e vamos, eu creo que... Ahora mesmo están contando con... Hai que facelo. Ahora mesmo están contando cunha participación de 245 participantes no global do evento, Se lle sumamos que aquí non sei se veñen os de Ultra... Non, aí creo que non. Bueno, pois se lle metes os de Ultra, que falábamos 15, pois son 60. Bueno, van a andar alrededor dos 70, dos 200, dos 300 corredores. Bueno, xa é un número xeitoso, porque ademais estou vendo aquí as inscripcións, bueno, ben, quero dicir, joder, un trail de 33, 35 euros, 25 un de 23, bueno, e os ultra, carallo, son 90 pavazos, se te inscribes. Os ultra ahora mismo, claro, se te inscribes como federado, non, terías a opción de inscribirte que te salira gratis. Pero claro, para eles volvemos outra vez ao mismo. Se a gestión xa dun trail é complicada, non cobrar eses cartos nun trail é complicado, se ainda por encima te pos nunha ultra que tes máis gastos, madre mía. A ver, eu sigo dicindo o que levamos dicindo toda esta temporada, que é un bonito detalle por parte da federación, pero non pode recaer o peso todo deses inscritos sempre nos organizadores. Volvemos ao conto de sempre. Tanto que pasa na Federación Galega de Montaña como no de atletismo. Evidentemente, aí ten que haber unha serie de ventaxas. Non sei cales hai nin cales non hai. Ollo, que tamén poderánlo explicar un día San Geao, pois para o ano que ven, na próxima tempada, e se quere entrar falar de todo isto, pois sería perfecto. Pero eu creo que non pode ser caer sempre o peso económico sempre do mesmo lado. E o mesmo lado sempre é os clubes, os organizadores, sí, claro que os corredores teñen que ter unhas boas condicións para ir a correr, pero non sempre partindo de, pois eso, de que o poñan sempre os clubes. Home, que ao final, ainda que sexan 25 personas a correr, a comer, 25 personas a beber, e 25 tal, ainda que che coman pouco, pero... Pero é gasto. É gasto, É gasto e non genera nada por eles. E si, despois ao final non lle das a festa, ou co mellor, imagínate, tes ali unha pinchotada na Praia da Cova, ou tes unha pinchotada en Sober, ao final. Claro, pero
ti durante a carrera non lle vas a decir, no, mira, tú non me pagaste la inscripción e el avituallamiento te lo traes tú de casa. Hostia. Mira, incluso ao final, tío, vas ali, máis ou menos o que non conoce de aquí, conoce da colá, de algo e tal, oye, pois sí, ponenche unha cerveza, non che van a decir que non, acabas de mallar, igual estás a 35 grados ali tirado, sabes, acabas de mallar 80 kilómetros e vouche decir que non unha cerveza. Non me lo, o sea, podenche decir que non, pero non mo creo, cóstame creerlo. No, sabendo quen estaba a fronte, digo cheu que non pasa iso, todo o contrario. Claro. Entrarán os corredores e poñeraña na man xa, en plan, claro. de estar mallando aí, e é normal, sabes, é normal, joder, porque ti ao final, inda que se repercute económicamente, pero si ao final somos todos corredores que facemos carreiras para outros corredores. E ti sabes perfectamente que, joder, non lle podes chegar ali á meta e dicir, no, mira, los serie A por aquí, serie B por allí, non. Claro, ao final tens que dar un trato máis ou menos igual, que non lle des a camiseta, vale, que non lle des o agasallo tal, pero un avituallamiento final é algo para meterse a boca. Falemos dos agasallos de Heroica Sacra, tío, porque a min todo o que dan gústame. Ahora Robert leva a camiseta de Heroica Sacra, unha chaquetilla que deron estaba super guapa. Chula, sí. A ver, hostia, aí tamén hai que quitarse o sombrero, porque moitas veces decimos, joder, estamos hasta o carallo de que nos regalen camisetas. A ver se nos mesmos, non? Nos esteiras buscamos darlle sempre un pouquiño unha cousiña máis, que non sexa camiseta. Pero que hai camisetas que son chulísimas, tío. Heroica Sacra neso está o bordando. Sí, os agasallos sempre son moi chulos. E aparte falaban este ano que teñen que facer a curta en sábado, porque o patrocinador principal quere que sea en sábado. Dicían que o ano que ven será a outra un sábado, pero hostia, bueno, se o tipo que che dá a pasta para que faz a carreira ten que ser en sábado, amén, e te criou. Quen é o patrocinador principal? Sabémolo? Pois, vendo por como falamos, igual o patrocinador principal é a Cova da Bruxa. Ou, perdón, hostias, vai, a Praia da Cova. Vai. Pois non sale no cartel, Praia da Cova ou Amante? Non sale no cartel? No, estou aquí mirando. Ai, ala, acabo de cargar un sponsor xa po ano que ven. Que va, pero casi che diría que seguramente sexa o sponsor principal. Porque ao mellor na página, na web non aparece o cartel con, sabes? Os sponsor todos. Claro. Aí está. Bueno, é unha carreira, hostia, que dentro de 2 semanas que vai ter aí un nivelón tamén chulo, e como este fin de semana. Foi campeonato provincial aquí en Ourense de subida en Esgus. San Pedro Roca, sí. E vimos que Adrián, canto máis calor fai, máis carbura o fulano. Pero sempre lle pasou. Joder, sempre pasou. Non lle senta ben o frío, Hostia, pero me cago en 10, Ten que ir correr para as Canarias, co Aitami. E Aitami que marcha para o Mont Blanc a ver que se aclaren. Buah, chaval, como anda ese tío tamén no Mont Blanc. A vivir e a beber. A beber, e tomar carbohidratos los justos e... No, los justos no, que xa o dinalla, 100 gramos por cada hora. Entre 80 e 100. Entre 80 e 100, non vos quedou claro. E 750 mililitros cada hora con 1 gramo de sodio. Buah. A ver, que os escoito, joder. No, eu tamén. Eu outro día tamén, eu escoito todo, outro día escoitei, yo, tío. Que non seamos unhos zánganos, non quita que escoitemos a xente que sabe, joder. Home, claro, eu para saber que existe o pan de espelta, porque eu sabes que tamén do de millo de centeo xa non sei cal máis hai. E que se fai na casa, cuidado, pan de espelta na casa. Isto, na pandemia levouse moito de facer pan na casa. Sí, de aquí a pouco vai facer pan Bimbo do Mercadona, ese che dixo, ese en corteza. Bueno, oye, aí está o exemplo, cuarto na traveserina, que o tipo, ao final, retirouse e fixo un carreirón, Oye, pero sí, outro día tamén, que claro, como estaba ali de vacacións, tío, non falei, pero é que moito ollo, porque debaixo das 5 horas, estábamos falando que no 2016... No, ganou na Moncho Muiños, o gran Moncho Muiños, ganou a traveserina en 5 horas 23. Pois, joder, que un tempazo igualmente, Pois cerraría o top
cerraría o top 15 con ese tempo. Cuidado como anda a xente, chaval. Sí, Top 15 con ese tempo. Entonces, como ese eterno debate que tamén me acordaba cando falabas con Saborido a semana pasada, non? De si antes, si agora, si... E agora, pois eso, os tenis son mellores. Antes, por exemplo, cousas que pasaban que iban Arca Elpidio, Luis Calvo, Riobó, iban falando, non? E decía, ides parar? E falaban de parar nos habituallamentos ou non, e poñíanse como casi de acordo, non? Eu neste non paro, eu tiro, ou algo así, ou para que non acelero, ou, sabes? Falábanse así. E agora, tío, e antes a única referencia que había de metros era Wikiloc, que agora ninguén o utiliza porque sabe que vai mal, como quen di. Entonces, bueno, total, igualmente, cando se fala dos niveles, pois para facernos unha idea, Moncho con 5 horas 23 cerraría o top 15, que Dimas meteríalle, creo que 45 minutos, me pareceu ver, así, falo de memoria. Sí, despois, por exemplo, pois, eu volvo che dicir, o que falábamos antes de Vilatuxe, o ano que ti quedache segundo, por detrás de Michi Araujo, Miguel fixo 3 horas 37. Este ano fixo 3:23. Pero é que o ano pasado fixo 3:26, quedando segundo, Pero eu cando entrei con Saborido, creo que entramos tamén en 3:23, Pero eso sería pai un ano máis. Pero no 2023, que mirei eu antes, que se che digo, ganar a Miguel e ti fixera segundo, 3:37 creo que tiña Miguel. Xa, pero aí ao non cambiar tanto o recorrido, eu creo que aí vai máis pola temperatura, casi en Vilatuxe. Aquí estás falando dun ano para outro, agora te estou falando de 10 anos, foi no 2016, 9 anos, 2016-2025. En 9 anos o que tal cambiaron as calidades dos corredores. E sendo Moncho de aquela, pois un dos referentes en Galicia, e seguiu sendo, vaya, non? Pero... que hai que matizar todas as palabras, que senón despois enseguida te meten cera. Dicía Saborido que hostia, eles daquela dábanse cera, pero que o nivel que teñen agora estes rapaces, claro, bueno, el dáse cera con todos, que el vai a entrenar con Marco Ornalla, vai a entrenar con Xandre, e gusta ya estopa o tío, Mira, 3:28 no 2022. Claro. E o ano seguinte, foi o que che digo eu, o ano seguinte, que debeu facer máis calor, vale, que hai que tamén pensar en iso. O ano seguinte fixera 3:30 e pico, 3:37, creo que dixen antes. O ano pasado fixo 3:26 e este ano fixo 3:23. Xa me teño que ir á segunda páxina de... Na segunda páxina ou así xa. Xa non buscamos. Eran quendo. No, mira, pregunta, a xente está falando ou non está falando nada? Non, a xente non, están a escoitar, temos 7 conectados, a xente non contesta, temos o chat activo para que a xente pregunte, faga o que queira, pero claro, igual, están traballando, igual, la liamos. A ver, xente de ben, que só de 7 e moitísimas gracias, pero por 7 non me meto a tracón de kilómetros de estrés de andar a correr co cativo. É que non somos das 10 da noite, a xente non o sabe, o día Saborido, supo o horario noso, e acabamos ás 12:30 falando con ele. Home, dándolle a langreta. Boa, tío, e dicía el, ti tes prisa? E xo, eu quería ir dormir, e xo, bueno, pois aguanta un pouco máis. Diólogo, tío, E despois colle o coche, vai polo medio do monte, botes unha soneca ali que ninguén lle vigila tampouco. Home, é o que ten, é o tío. El é vigilante, quen lle vai vigilar a el? Fixo unha entrevista moi chula, falar con el, sabes, que é un puto crack o fulano, e ten historias para dar e tomar, Sí, é un fenómeno. Bueno, a ver, vamos a dar un pouco máis de chicha aquí xa a estes 7 que nos están escoitando. Po ano que? Bueno, así son as preguntas aquí. E po ano que? Po ano que tocará volver. Que sei. Fala barato, gustou. Bueno, a ver, ao final sí que é certo que neses últimos programas perdimos así un pouco a esencia do principio da taberna, de tal, porque botamos aí case un mes enfadados co mundo, que si o Campeonato de España, que si pa aquí, que si pa lá, bueno. Hostia,
Pero a raíz diso tamén avivaron outras cousas, que parece como Fogos que internos había por aí. descubriron o de publicar nas redes Nas sociales. redes, cuidado. Pois mira, ¡Bam! benvido Bamba. sexa. ¡Pim, bam! Bueno, mira, Cuidado, se publican que hasta publican o que non lle toca publicar, pero bueno, está ben. ¡Bupa! ¡Oh! Se dixo outro máis. Na miña casa sempre se dixo, máis vale que sobre que falte. Primer comentario. Poñen aquí, para o ano non hai opción, hai que repetir. David, que? Camacho, estás traballando arreo hoxe, moi ben. O tío ganou o sueldo hoxe, cuidado, Pois mira, Deixalo, Camacho, pobre. que é o compañeiro do Xesteiras, o outro día fixo o trail de 17 km fixo ao revés. E dixo que tamén ganaba, e dixo, pois igual temos que copiar os de Vilatuxe. Pois veña. E dixo, copiaremos todo menos o pelo de Agustín pa miña desgracia. Cuidado, Ahora levo é que tempo ben sin salen nas cortar. entrevistas o tío, E ten presencia. Agora levo tempo sin o cortar. Mira, Pero pasando. e vamos cando vas falar a de eso. peluqueiro flipas, E de Vilatuxe, tío, ahora que volvemos a sacar. Que pena nos quedou de non ver a Platero e a María, Home, moita. E a María porque Martínez, porque aí se vería realmente un pouco, ¿no? O nivel de, joder, Platero entrou este ano, pero como un ciclón, aí sacando os resultados os tepazos tremendos. Estivo E vendo a molaba María. vela. Estuvo vendo-a. Sí, estivo por ali, por Vilatuxe todo o fin de semana. Pero claro, tiña uns puntos na rodilla que aínda non llos quitaran. Creo que 9 puntos, unha cousa así. Tiña un tajo de 3 pares de narices. Pero vamos, estaba rabeando por correr. María, bueno, pois dixo que prefireu ao final descansar un pouquiño porque como que de chandrexa lle costou recuperar e demais, que prefireu ser cauta para que non se lle acabara cedo a tempada. Entonces, eu vexo normal. Estaba tamén por ali, vendo o pai, que estiveron de un lado para outro. Claro que sí. Por exemplo, Iciar, que unha tía majísima, que é a parella de Lolo Díaz. Joder, Lolo Díaz, que mítico organizador de Alto Sil, cando me veu ali, dixenlle, coño, Lolo, non me jodas que despois de 12 anos rompendo as narices de que tiñas que vir aquí, ves agora. E dixo, e non vengo porque tal, vengo por Iciar, non vais a pensar. Dixo, manda caralho. Así que ali estivo, flipou. Está claro que tira máis dos, non? Sí, dos. Que Vilatuxe. Pois Iciar saleu como unha bestia, de feito, iba entre os 10 primeiros da xeral hasta Campo Balín. Atragantouse a partir do Coco. Dixo que tivera, bueno, que, como dixo ela, bueno, estamos en unos días de hormonas complicados e hai que venir lloradas de casa. Sí. Pero a tía acabou pasando mal, sufrindo, pero vamos, sufrindo. Que pasa? Que en Campo Balín levaba unha ventaxa de casi 15 minutos, A quen? A Alina? A Alina, Que a Alina un pouco na súa línea de salir ao seu e dándolle igual o que fixeran as de adiante, pum, cando se deu conta a recoller cadáveres. Eso é o que nos vai tocar a nos. Sí, eu sería dos cadáveres que veñen recollerme a min. Sí. Eso que quedan para nos. Sí, pof. Nada. Por montar unha funeraria logo. Funeraria a la pasión, o morro e outro non. Aí vai. Hecha, sí. Pero Pois, bueno. Pois sí, pois quedoume pena, estaba mirando así un pouco como iba a clasificación e nas vin e digo, hostia, pena porque tiña ser unha batalla chula aí, as chicas. Sí, de feito era un pouco o que se pensaba, pero o venres xa ali na charla técnica xa vin a María que tiña a rodilla vendada e xa dixo que non corría, que ainda tiña os puntos que os quitaban o martes ese, ademais. Ademais, non sei se me dixo 8, se 9 puntos, unha cousa así. Vamos, xa nada. E María foi unha pena, porque eu sí que contaba que viñera, María Martínez, pero estaba por ali e dixo que tomara a decisión de non correr, porque, bueno, que ainda se notaba, pois eso, cansa. Bueno, que cuidado, Razón leva, porque... De eso, de que ojalá houbera unha carreira onde estuveran todas as chicas con nivel que teñen, tío. Sí, levámoslo dicindo todo... Sí, Saborino decía, hostia, dixo, en breves volve Silvia.
Pero mira, sí, seguro, é que ganas témola. Porque ademais é xente que alegra o trail. Xa non é que o fagan ben ou mal, é que alegra o mundo do trail. Entón, mola telos así. Mira, é que isto o íbamos a enlazar co anterior que falamos de... Pasa que nos desviamos. Do que nos puxemos ao final un pouco rosmóns, un pouco matemáticos co temas de clasificacións, de carreiras, pero que viñeron dadas así, tío. Non tives... O sea, non, eu como comentarista, como falabarato, como tabernario, decía eu, joder, é que fin de semana sí, fin de semana tamén, que se ven Camovi, que se ven a carreira de Cuntis, que se ven o calendario, o campeonato de España de tal, que se ven o campeonato de Ibiza, que se ven o campeonato... E foron como 4 meses moito seguido, joder, que eu tiña a sensación de obligación de mirar clasificacións, de mirar cousas, porque viña o ultra de non sei que, o campeonato de España de non sei canto. Pois imagínate os que corren todo. Non se van a estresar, pero foron 4 meses, como non? Marzo, abril, maio, febreiro, marzo, abril, maio... Sí, é certo que agora vai haber un baixón de carreiras en xeral ata o mes de setembro. Que era, eu, por exemplo, lembrome moito que para min é unha carreira que tive en pena que desaparecera, a do Vértice de Padrón, tío. A mí parecía unha carreira, vale que non, joder, eu que sei, tiña o seu encanto, para min tiña o seu encanto. Haberá xente que dicía, no carallo, subir ali cortalumes por un lado, por outro, por un tal. A min gustábame. Ademais, era unha carreira que non sei por qué, sempre se me deu ben. Joder, despois montaban ali unha festaza ao final, montaban ali cas pizzas, con tal, estabas ali botando uns contos, e para min eu era como un pouco o final do verán, sabes? Que xa estaba recollendo xa, porque a semana seguinte xa empezaban os cativos do colexio, xa volvías outra vez á rutina despois do verán, tal e cual. Joder, e agora no verán non competías nada. Eu creo que ese é o éxito da Carixa. Claro. Creo que é o éxito da Carixa. Río, un trail corto, se moito tal, porque chegas do verán de comer pimentor de Padrón a Bardas, preparas xa os nenos que che veñen o lunes seguinte xa casi pa escuela, tal cual, sabes? Entón é como o último, vas ali, comes, tes un parque chulo pa os nenos, tes un sitio bonito para comer, tes unha carreira cortita con cousas moi bonitas e nada moi compacta, pois eso, a Fervenza, tes a Ponte Colgante, tes o camiño que baixa do, o Mosteiro de Carboeiro, a baixada do Carboeiro outra vez ao río, pasas polo medio do Fontao, que para min ten moito encanto, porque ao final non deixan de ser unhas minas de wolframio que refixeron aí o poboado, e, joder, me parece un trail super bonito para rematar a temporada, ou para empezar a seguinte, rematar o verán e empezar a espabilar as pernas. E creo que ese é o éxito da Carixa. Eu xa vos falei aquí que, de feito, dixo má muller que corrín foi un par de anos e foi ela mesma que nos dixo, pois, joder, temos que volver a esa carreira que foi moi chula e nada, se non nos vemos será por falta de luz, porque a idea é de estar ali na línea de salida. Non sei se con vos ou como vai a quedar o... Ten que ser en parellas ao final. Ten que ser parellas. O FTT... Falta un coxo para min. Falta un coxo para min. Claro, falta un coxo. Tú vas con Agur dándolle caña. E levamos a correa, joder. Hostia. Sacamos... Porque ti, Agus, ahora cando me vas a decir diante do público, yo non voy contigo, tío, yo voy con mi amigo Bruno Fernández. A min seguramente me toque dar ali micrófono. Hostia. Bueno, Robert, pois xa está, tío. Xa está. Hostia, cuidado, vais a cansar de min. A min seguramente me toque dar micrófono ali. Porque, a ver, son xente que colaboran tamén no trail de Vilatuxe, hai que botar unha man, macho. Non hai máis. E que nos vai a vir tamén un setembro bastante fastidiado, porque temos Carixa e a continuación xa temos o Castelo de Vitres. Efectivamente. Eu, si podo, irei correr a Vitres. Si podo. Eu aí me toca micrófono. Pois te chinchas. Aí me toca micrófono. Claro, hostia, pois... que tiemble el fallo breves team ese, que vienen los falabaratos team. Xa está, e Evasión TV se vai ao carallo. Xa estamos collendo cuota de mercado aquí no trail galego.
Nas hostias todos os días. É que, chavales, esos 7 seguidores, non digades que non vos avisamos. O sea, setembro xa non fagades planes de ningún tipo. Tedes o trail da Carixa, tedes o trail de Vitres, e xa está setembro. Semana a correr, semana a descansar, semana a correr, semana a descansar. E a vida é así. Eso, toca nas vacacións entrenar se se quere facer a Carixa. A Carixa faise ben. A Carixa é un trail de festa, joder. Home, a ver, quen queira ganalo que vaya por él, pero son un día máis bonito de convivencia, máis para ir todos alá. A tomar por saco. Ese era o día de mandarlle o churrasco fala barato. Aí está. Reserva ali no refuxio tirando. Pois veña, xa está. Antes ou despois, tú como queiras. Eso que son carbohidratos antes ou para despois? Sí, Natalia, mesa para 12. Xa está. Que dille, entre 10 e 100 poden ser máis. Aquí ponnos que a Vitres, David Fontela pon, eu a Vitres vou e Fernando Lorenzo tamén. Que a xente ve. Fernando Lorenzo xa foi o ano pasado. Xa estuvo ali. Carreirón de Robert, que ademais bateu o récord de Miki por 1 minuto, me parece, que fixera Miki o ano anterior. Entonces, para que vexamos tamén que son os cabezas de cartéis dos últimos anos, que foi... Sí. E vai ser proba da Copa, a penúltima, antes da gran final de Parada de Sil, que é un sitio fantástico para facer unha gran final, Parada de Sil. E joder, pues Castelo de Brites, luces de neón. Anotadevos todos. Carreirón de Loalle, Os indios trátate como se fores un máis. Non, eso é certo. Teño unhas vistazas, tío, da Ría de Arousa Norte, pero super bonitas. E despois a subidiña que vai onde debería de estar o propio castelo, me parece unha subida preciosísima. Ten un comenzo tamén así entre uns regatiños así serpenteando moi sombríos, moi á sombra, que tamén son super chulos, e a verdade que é un moi bo trail. De feito, o ano pasado, cando foramos a comentar, fora ao correr un par de semanas antes para facerme unha idea de como era e para ter un pouco así de que falar. Xa o correra, cando fora a quinta edición, que ainda sigo correndo co buff este morado dos indios, é o que é desa edición, e, joder, é un trail moi chulo, tío, xa a propia salida que sale ali do pabellón, e da que sempre falamos que desmerece o pabellón, pero nada, rápido te metes no río, e vas bordeando un riachueliño moi chulo, e, joder, é un gran trail, tío, o que falamos sempre, aquí a xente curra por facer as cousas bonitas, e este, pois, outro exemplo máis. Que temos trail chulos, xa dicía aí o Saborido, que temos trail chulos, temos corredores bons, solo falta creernos que somos vos. Eu tanto como... Eu creo que o que lle falta aos trails de aquí, e sobre todo a xente, é esa cultura de, vale, non vou correr porque non podo ir correr, pero vou ir hasta lá. Nós flipamos outro día, que cando cheguei o último, a subida do tendido eléctrico de Vilatuxe, vemos un tío que ven sin dorsal, e cando pasa por onde a min, digo, hostias, pero este é o Juanjo Somoano, macho, pero que fai este tío aquí? Cuidado, Sabes, que me chamou a atención que un tío, a ver, estamos falando de un campeón de España en Camobi, si te acordas, e diste, joder, pero este fulano, pero falta a nosa cultura de, había ali 4 tíos, e dicían, pero quen é o tipo ese? Entendes? A ver, coñecémolo, non sei, falta aínda pois ter máis esa culturiña da xente que nos acompaña. Bueno, pero eso pásame a min, Quero dicir, eu sí que o Somoano sal porque me tocou correr ese campeonato de España, ao final estabas un pouquiño pendiente dos de diante, non? Bueno, porque miraches clasificacións, quedaste cos nomes, un pouco estás máis na... Non porque vayas a competir con eles, pero sí por mirar a curiosidade, típico, non? De, hostia, canto faría o primeiro, canto faría o segundo. Pero a mí xa me costa, tío. E que senón ao final estou enganchado ao Instagram todas as horas, mirando tal, mirando Ingrávidos, mirando Trail Running Revista, e se me va la vida en ello.
É que non che dá para máis, Xa me costa seguir con toda esta generación de novos corredores que están facendo super ben. Pois mira, Damián, que subía outro día ao podio tamén en Vilatuxe, está facendo un temporadón tremendo, ganou en Cuntis, veu de, pois, puñetas, sabes? Xa me costa seguir toda esta xente que está aparecendo nova, como para, pois eso, tamén falábamos que outro día me comentou Borja no Campeonato de España de Adrián Escudero, sabes, que non o comentamos porque se retirara por problemas estomacais. Pois outro corredor novo que se suma á pelea, Miguel 30, que resulta que estaba correndo os dous o meu carón ali en Campo Lameiro, outro trail moi guai, e eran xente nova, e eu preguntándolle, pero como te chamas? Porque, sabes, perdémonos nun momento, tuvemos que chamar a organización, e eu, que vamos aquí 4 correndo, Sebas, eu, Sangiao e 2 que non sei como se chaman. Pois, hostia, mira como corrían o Campeonato de España de Ultras, acaban de ir. Pero pasou no seu día, cando Montilla debutara en trail. Montilla debutara en trail no Río da Fraga. Sí. No Río da Fraga. Chegaron arriba, que non sei se te acordas dese trail, que chegabas a la cima das montañas e volvías para baixo, basicamente. Eu corrira tamén. E o ano que ganara Riobó ese ano, e segundo fixera a Montilla. E Roberto Riobó chegou arriba e preguntou yo, pero ti como te chamas? E dixi, eu son Milo Montilla, eu corro triatlón, porque claro, ainda por riba, mirabralle pos pés e iba correndo cun Arjoma maratón. Cuidado. Oye, unhas zapatillas que eran unhas voladoras de asfalto, tipo non tiña zapatillas de trail nin hostias, alá se foi. E fixera a segunda e a partir de aí empezou a xente, hostia, pois o Montilla este que ven do triatlón e tal. Claro, no triatlón era moi coñecida, sobre todo no dualón, pero aquí, vamos, ni el tato. E como a eso pasa con un montón de xente. Sí, nada, que están aparecendo un montón, que se suman ben en un día e patapán, ponche todo patas arriba, E con que aparezan aí dun ano para outro, aparecen un par deles aí que diste, pois como para ter que seguir os que corren por Huesca ou por Benalmádena, tío. Mira o que che dicía eu do chaval este, do Bruno. Do Bruno Ferradás, que chegou a cima do coco diante de Saborido. Joder, ao final fixo quinto con unha carreira solvente de 3 pares de narices. A ver, pois é un tío tamén nas nosas circunstancias, sabes, con 2 cativos, mira, o tío con un motor espectacular e está. Ese non entendía, se ten un motorzazo da hostia, tío, Non, ese sempre lle pegou na bici, tamén. Con 2 cativos correndo así, se consume polo menos 100 gramos de hidrato hora. Cuidado, Cago en 10, chaval. Que ao final foi unha temporada de falabratos chula, Aí tuvemos unha épocas moi chulas. Aí a despedir do Abeledo en varios idiomas, la gente lo comentaba. El políglota. Ainda non me deron unha cuchillada polo jugar que fixen, pero bueno, ainda menos mal. No. Oye, pero mira, con todas as collas estamos así falando como que en tal, e levamos unha hora ao parvo, sen mirar clasificacións en unha milonga. O que pasa sempre. No, porque algunhas outras levábamos unha especie de escaleta. Primeiro sacamos hai que falar de non sei que, metemos tal, destacar isto. Hoxe foi así, hoxe foi a despedida desta tempada a Eito. Estes son os falabratos, así, na taberna, falando un cos outros, falta a cerveza, o viño e o que faga falta. Con la vajilla de festa de Agustín detrás, a manta de punto a 35 grados aquí detrás. O cuadro abstracto ese que ten o Robert aí arriba. A cadela aquí sentada no chan. A ver que se me vexa. Cuidado, a manta de puto... Cuidado. Esta xa correu todo Vilatuxe, aí está. Aí onde a tes. Hostia, cuidado, Ahora me ten un poquinho de artrosis. Miña pobre anda un pouco coxa de atrás. Pobre. Bueno. Porque non falamos, tío. Perdonade, mundo do trail. Eu teño un can de palleiro que collí na canceira. Non teño un border collie. Porque ahora falábamos outro día o chiste. Me cago en Dios, se non tes un border collie non eres corredor de montaña agora. Me cago en Dios. Vamos a enseñar a miña bicha. Aquí está. Aí o tes.
Aí está. Oíche, se non tes un border collie e se non corres cun ar normal, estás fodido. Estou fatal. verdad. Eu sigo cas Asics. Pero bueno, E vou... se non to... Di, cortouse algo. E depende dos geles que tomes. Eu antes tamén lle daba moita historia dos gels, pero era collo un gel para 40 minutos, os de 226 e vou tirando con eles, Non sei nin canto teñen por detrás, pero me collo os de... os caros, por si acaso, Sin Sabes, Claro, home. Antes muerto que Non lle sencillo. mandas ahora o... Eu collo os caros, os de 3 euros. Dixo, canto dura a carreira? Vai me levar 4 horas, 4 pa aquí. Xa está, 3x4, 12. Soltolle ali, tío, e tirando. E despois para beber auga. E non me complico máis a vida. Un rollo de sales cada hora e media, máis menos, e aí vou tirando, tío. No, hai que facer unha camiseta. Hai que facer unha camiseta co do gel do Agus, O que dicía do gel ese de 2000 dos cubatas. O que gañou 226 perdeu no 100 pipas. Sí. Esa é unha camiseta buena, Eu, tío, o día seguinte iba correndo pola mañá, iba escoitando nos cascos e ainda tuven que parar para rir, porque esa frase que foi brutal, Esa é a frase. Eu, aquí en Lalín, antes, cando eu empezara a correr, éramos 10 tolos. Víannos por aí, hostia, pero estes zumbaos, os zumbaos do trialón, ou non sei que, aí van os raritos, aí van non sei que máis, pero vía que despois, o que iba salindo da noite, iba entrando no día correndo. E olvídate, e agora ves algún e dis, tío, hostia, cuidado, este ten corrido, pero ten corrido os baños das discotecas todas do pueblo. E agora, ahora veña, a bourar. Ahora, Non pasa nada, home. Somos xente de ben, ten que virnos. Proxecto, hombre, nada, somos nós. Aquí isto, empezar a correr unhas zapatillas e unha camiseta e dar e pa diante. Eso, da igual que se ten pipes. Xa o decía o leva dos voluntarios de Vitres, tío. Menos pastillas e máis zapatillas. Efectivamente, unha camiseta tamén moi chula, Sí, a verdad que sí. Son xente que o trata ben tamén o corredor, porque a bolsita tamén a bolsita do zapatillero, de feito, fálate que o van a repetir, polo éxito que tuvo. Pois a bolsiña do zapatilleiro é a que leva meu fillo todos os días a educación física. Pero tú eres un moderno. Chaval, porque aquí mandan levar os... Chámase gimnasia, hostia. Aparte. Chámase gimnasia, que vestía ahora educación física. Aí tes un profesor de gimnasio ou de educación física, non se sabe. É que me tocan narices os posmodernos estes. Pero se vos agora non facedes nin potro, nin caralladas desas. Porque eso era da escuela sueca, eso queda mucho de las por eso se lle chamaba gimnasia. Las pelis de Almodóvar, de la mala educación. Ahora, neno, ponte aquí, fai pa ali, corre pa aquí. No, ahora é peor. Agora ceiban un balón ali no medio e ala viña, zumbar. Pero ti te a correr de toda a vida. De toda a vida de Dios. E logo, non salimos tan mal. Claro, que a nivel psicomotriz se desarrollen, joder. Claro veña, que sí. O que é patroso xa cae, o outro, pois... É verdad, pois, levamos hora 3, chavales. Levamos unha hora 3, xa nos estamos indo de madre, isto non ten xeito de programa. Tocará despedida ata setembro, que volveremos en setembro. Bueno, se estades morriñentos algún día, sabes, se queredes falar de algún tema, decides que facemos un especial, e sacamos un especial. Sí, especial churrasco, especial... tal. Ha de vir o 15 de agosto a Panorama a Caldas, se queredes facemos un especial Panorama. Cuidado, Ir a subir o América tamén. No, non vou a ir, no. A mí non me... Bueno, eso xa é outro tema, tío, non tanto pa aquí, pero... Non me molan estos rollos, o sea, festivales sí, pero estos nos que che mezclan Barón Rojo con Maná, con los Tres Tenores, es que non lo acabo de ver. Non lo acabo de ver. Mola máis o camioncete Ebro. Ainda dixo Rubén hoxe a ver se o Veledo tivera man aí no festival e nos conseguiron as entradas. Que Rubén? Non o... Ahora non é... Mira, isto tamén é certo que... O festival ahora levaron no lado para unha azucareira, unha fábrica azucareira bella que había ali en Portas, non? E fixeron tal. E antes pasaba a línea bella do tren por alá, polo alto de tal. Pois non foi miña nai,
o primeiro ano que levaron pa ali, con un par de amigas, colleron unha típica silla destas de playa, foron para arriba das vías do tren a mirar a Rosalén porque lle gustaba moito. Elas non pagaron entrada, sentaron así como 4 reinas. Pois, oye, ahora, cheo de xente ali, que che interesa, yo que sei, Xoel López, van na hora de Xoel López e despois marchan para a casa. As precursoras. Home, Miña nai, genia figura. sempre. Un día teña Señor, que traer aquí, non? Efectivamente. Os falabaratos. Pois nada, toca vacacións, chavales. Ahora con Pois este calorcito tocará. prestan cervezas, vacacións, churrasco, pimientos, meterlle a ceba e en septiembre Dios dirá. Home, agora empeza a temporada Dios. de churrascos por el norte, churrascos por el sur, como decía Pelman. De chiringuito. Churrasco, cerveza, veña mojitos e veña festa. Chiringuitos e tal. Tiñamos que facer unha cousa. Mañá, a veces vos de pesar. E despois, o primeiro programa volvemos a decir. Hostia. Hostia. Aí vai. Aí vai o baremo. Aí vai o baremo, chaval. No verano son moito de coller peso, Eu poñome rollizo aí ao pasar o mes de outubro, que empezan O San Martín. Claro, empezan máis matanzas, empezan máis caralladas e vai, aí poñome rollizo, vamos. Poñome butelo redondo. Pois había que miralo. Oxe, Pois miramos. Pois nada, despedida de Falabaratos ata setembro. Creo que antes da Carixa viña ben aí volver, que estaremos ali na Carixa. Home, sí, oye, hoxe quedounos un programa que en Chulo. realidad é como quedamos, como empezamos a desbardallar cando cerramos o programa. efectivamente. En realidad, amigos de Eh. Falabaratos, o día de hoxe, o que fixemos hoxe é o que facemos cando paramos de gravar. Efectivamente. Efectivamente. Que a xente sepa que botamos casi outra hora. Sí, básicamente. Así E que cando hoxe nada. chegamos a casa, as mulleres berran con nós de que berramos Pois, moito. como vas facer a despedida? Mándalle unha despedida potente xa, hoxe, eu sei. Hostia, tío, non sei. En castellano. Hoxe xa así, paz, Xa, veña. sí, veña, pamba. E tal, Sí, en fuciños. ponlle a música alta mentre seguimos nos falando que é como faz cada vez. Claro, joder. Eu mando así. Hostia, Roberto, deberes po ano que ven. Intentar ir baixando progresivamente a música de entrada e subindo a música de peche. Deberes para todo o verán. Has pensar que o programa este non o deixa facer. Joder, pois busca outro, ten que haber aunque sea un, non? Bueno. Bueno, pois eso. Señores e señoras, ata aquí Falabaratos primeira temporada. Vémonos en setembro, pesarémonos. Ollo, E vémonos por traer a Carixa. Tedes todo o verao para entrenar, todo Dios. Gracias a esa xente, os 7 que estuveron conectados en directo. Algún pase para traballar, porque os jefes... A xente, algún ten que ir traballar. E nada. Camacho, fai algo, xe, anda. Aquí a xente, cuidado, Pois nada, gracias a esta xentiña, ata aquí Falabaratos, primeira temporada, veremos en septiembre, logo do cole, como ten que ser. Música e se acabou temporada. Alá vamos.